Chuvia de ouro e bronce no último campeonato galego de atletismo. Clara Millares e Manuel Paredes firmaron unha competición sobresaínte na que sumaron novos éxitos. O atletismo segue a dar alegrías na comarca. En Ribeira, a pasada fin de semana disputouse un novo campeonato galego no que máis dun competidor do municipio regresou con medalla. Unha delas foi Clara Millares. Competiu no campeonato en pista ao aire libre e a falta dun metal fíxose con 3 en Máster 35. Estive un día un pouquiño ventoso, o vento non nos axudou moito, pero bueno, ao final conseguín alzarme co oro na xabalina máis no longitude e nos 400 metros o bronce. En xabalina conseguín mellorar marca personal, aínda que foi moi pouquiño, pero bueno, co día que estaban tampouco nos podemos queixar moito. E nada, esperamos poder continuar entrenando e mellorando esas marcas agora ao largo deste ano para despois para o ano continuar en pista cuberta outra vez e ao aire libre. Está a ser un 2025 cheo de desafíos, unha temporada intensa para Millares. Acabín a pista cuberta para o aire libre, non tuve moito tempo de reaccionar tampouco, foi así como un pouquiño xusto. Entonces estuve tamén aí uns días un pouquiño mala con alerxia con antibiótico e así, entonces tampouco cheguín ao 100%. Entonces sí que quero a ver de cara ao ano que ven seguir poder levar un entrenamento máis continuado e poder mellorar as marcas que teño aí atragantadas. Tras disputar este campeonato galego, agora o calendario dá un respiro para poder adestrar e coller folgos. Quédannos algún trofeo, algún control que haxa por aí en pista ao aire libre para poder mellorar marcas, para seguir probándonos e ver a ver hasta onde podemos chegar e nada, despois xa empezaremos para o ano que ven ca temporada de pista cuberta outra vez de cara a inverno. Leva tempo vencellado ao deporte, primeiro como boxeadora e agora adicándose ao atletismo. Nesta disciplina empezou a competir de máis maior, polo que fai un chamamento á xente a que se anima a probar. Exemplo aos rapaces máis novos, aos meus fillos, sobriños e aos rapaces que entreno, pois que vexan que se pode seguir competindo e seguir adestrando sin importar a idade. Que vexan que podes empezar tamén a idade que queiras. Eu empecín con 32 anos, que non empecín de xovenciña, entonces é animar a toda a xente maior tamén, que estou intentando facer aí un grupiño de másters femeninas e non hai maneira. Outro dos deportistas destacados é Manuel Paredes, que ven de facer pleno. É a cuarta vez nesta temporada que participa nun campeonato galego e a cuarta ocasión na que se colga un metal, nesta ocasión de bronce. Isto todo hai unha razón moi sencilla, é adestrar todos os días, dedicarlle as horas de entreno, disciplina, todo moita disciplina. O 10K de ruta de Carballo, que era o campeonato galego, e quedei en terceira posición cun tempo pois maravilloso, con 38 minutos, que ven salindo unha media de 3:48, que en M55, pois ben vale un terceiro posto. Previamente, o pasado 18 de maio participou no Campeonato de España que se celebrou en Mallorca, e no que fixo unha carreira sobresaínte. O seu reto era completar a proba nunha hora 23. Quedouse moi cerquiña, fixe unha hora 25, pero bueno, hai que contar que ese día en Mallorca, que foi no pueblo de Polensa, en Mallorca, ás 10 da mañán había 25 grados, hubo que luchar con todo, sacar forzas, pero bueno, como había cabeza e había pernas, pois era fácil, era terminar sufrindo. E a verdad que ao final pois quedei en esa carreira octavo de España na categoría. Bueno, me quedou eses 2 minutiños, pero bueno, nin tan mal. Agora afronta un verán tranquilo pensando en seguir activo para chegar en boa forma ao outono, logo de firmar a súa mellor temporada de sempre. Agora toca playita, verano, entrenar, pero bueno, xa non é objetivo durante o verán, pois a campeonatos autonómicos nacionales, pois nada, toca solamente rodajes e seguir entrenando, e xa con vista ao otoño, que volverá outra vez a ver a pista cuberta, aire libre, media maratón, repetiremos o ciclo outra vez.